Garda Civil e Policía Nacional investigan a suposta malleira que recibiu un vigués duns 36 anos que foi abandonado este domingo na saída do corredor do Morrazo, na parroquia moañesa de Meira. O home asegurou que coñecía os seus agresores e precisou asistencia médica no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Que foi no medio do monte, pero el viu andando hasta ali, esta rotonda. A ver, é algo bastante raro, a verdade, sí. A saber o que faría. Boas tardes, luns 11 de maio. Comezamos semana no Galicia Noticias coa vista posta tamén no inicio do xuízo por un parricidio acontecido en Muros en 2023. O acusado enfróntase a 23 anos de cadea por matar supostamente o seu pai a machadazos no domicilio familiar. A defensa pide a libre absolución, aduce que foi vítima dunha agresión previa e dun clima de confrontación prolongado no tempo. Para toda la comisión, todos los compañeros, pues esperábamos que surgiera, porque entendíamos que la comisión, como repetía siempre, nuestro cometido es mantener la tradición de nuestras fiestas y no entendíamos que esta responsabilidad que nos están cometiendo. El día 30 de mayo vamos a hacer un encuentro en Santiago para todas las comisiones de Galicia, porque este reflejo bueno, esto que estamos viviendo nosotros o que nos tocó vivir a nosotros, pues le puede pasar a cualquier comisión. Entonces, de alguna forma, esa unión es necesaria. Veciños do municipio ourensán de Allariz denuncian que levan máis dun mes con problemas na suministración eléctrica. Aseguran que sofren cortes de luz a diario e que estes duran varias horas. Segundo explican, hai case unha vintena de casas afectadas. A empresa distribuidora cree que parte do problema se debe aos niños que as cegoñas construen nas infraestructuras eléctricas. Tanto os residentes como o propio Concello exixen unha solución que respecte as aves e lles devolva a luz aos afectados. Eu calculo que dun mes esta parte, día sí e día non, estamos sin luz. Non podes facer comidas, nin podes facer nada, igual tes a pota o lume e de golpe quedas sen nada. E levamos así xa desde mediados de marzo. Que nos busquen solución á compañía, que é o que pedimos, porque logo agora das facturas nos van a descontar. E parece que a cousa vai de partos múltiples no rural e non nos referimos ás persoas. Agora é esta porca de Lugo a que tivo unha camada de 20 leitóns. 19 naceron vivos e agora na casa tratan de sacalos adiante porque se as matemáticas non fallan, hai máis ranchiños que tetos. Foi un parto algo difícil, moi lento. Difícil non, lento. Porque naceu unhas 6:30 da tarde e eran as 5 e non nacerá máis. E foron nacendo, e os últimos iban as 11, 10:30. 10:30, 11 da noite. E agora hai que ter 2 ou 3 días, ter cuidado con eles, vida bastante a menudo onde eles, para cando os día de mamar, como non teñen tetas para todos, sacando algún dos máis grandes e poñendo os máis pequeniños, os que non maman, poñelos ter máis deles que mamen. Comezamos coa última hora sobre o galego que viaxaba no barco en que houbo un gromo de antivirus. Sabela, Ricardo Evia pasou a súa primeira noite no hospital cando sou 13 tripulantes españois. Raúl, si, primeira noite aquí no Hospital Gómez Ulla. En breve vanse cumprir as que serán as primeiras 24 horas do galego e dos outros 13 españois aquí illados neste hospital. Eles chegaban onte ás 4:30 da tarde procedentes dese cruceiro que fondeaba na illa de Tenerife. Nese momento, cando chega ás 4:30, facíanlle a que era a primeira proba PCR. A novidade da mañá, entre outras, ademais de que sabemos que están tranquilos e sen novidades médicas, todos eles están sen síntomas compatibles co antivirus. Bueno, pois sabemos que os resultados desa primeira proba PCR que lle facían pola tarde, en principio, vanse coñecer ao longo da tarde de hoxe. Tiñan que pasar 48 ou 24 horas despois de facer esa proba, pois acaban de asegurarnos que se coñecerá ao longo da tarde. En función de se son positivas ou negativas, modificaránse tamén os protocolos de actuación, pero que nos contan é que siguen aquí illados, que están controlados médicamente en todo momento. Tomanlle a temperatura 2 veces cada día, non poden recibir visitas do exterior, pero sí que teñen contacto coas súas familias porque teñen teléfonos
nos móviles, insistimos, nos aseguran que están tranquilos, por diante teñen uns 42 días de corentena, será ata o día 17 de xuño, pero tamén nos contan que se vai a ir reevaluando a situación día a día e en función de como estea a cousa van poder ir modificando tamén eses protocolos de actuación sanitarios. De volta a Galicia, os membros da Comisión de Festas de Matamá en Vigo respiran máis tranquilos dende o sobresemento provisional da causa contra eles polo accidente dos Saltamontes. A morte dun home hai case 2 anos, o fallal atracción levounos a convocar unha reunión en Santiago de todas as comisións de festas de Galicia para abordar as súas funcións. Satisfacción contida na Comisión de Festas da Parroquia Viguesa de Matamá tras o sobresemento parcial da causa contra o seu presidente tras o accidente mortal dos Saltamontes en agosto do 2024. O xuíz concluíu a investigación e sinalou como responsables a concelleira de Festas de Vigo e o propietario da atracción. Esto es para toda la comisión, todos los compañeros, pues esperábamos que surgiera, porque entendíamos que la comisión, como repetía siempre, nuestro cometido es mantener la tradición de nuestras fiestas y no entendíamos que esta responsabilidad que nos están cometiendo. Por iso están a organizar unha reunión en Santiago de todas as comisións de festas de Galicia para que todos coñezan cales son e ata onde chegan as súas responsabilidades. Queren que non pasen polo que pasaron eles hai 2 veráns cando o brazo mecánico da atracción fallou e causou a morte dun home de 38 anos. El día 30 de mayo vamos a hacer un encuentro en Santiago para todas las comisiones de Galicia, porque este reflejo bueno, esto que estamos viviendo nosotros o que nos tocó vivir a nosotros, pues le puede pasar a cualquier comisión. Entonces, de alguna forma, esa unión es necesaria. A máis do presidente da Comisión de Festas de Matamá, o xuíz exonerou da responsabilidade os xefes da Policía Local e da Área de Seguridade do Concello de Vigo. Aínda a concelleira de Festas e o dono dos Saltamontes sentarán no banco dos acusados por homicidio imprudente. Tamén na zona de Vigo, Garda Civil e Policía Nacional investigan conxuntamente as causas e circunstancias da suposta malleira que recibiu un vigués duns 36 anos que foi abandonado este domingo na saída do corredor do Morrazo na parroquia de Meira, en Moaña. O home asegurou que coñecía os seus agresores, tivo que ser atendido no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, aínda que o seu estado non parece grave. A alerta recibiu ao 112 despois das 3 da tarde do domingo. Un condutor deu aviso da presenza do home ensanguentado nas inmediacións da saída do corredor do Morrazo na parroquia de Meira, en Moaña. A Policía Nacional confirmou que investiga os feitos como unha detención ilegal. A vítima é un home de Vigo de 36 anos aproximadamente que, segundo a súa narración, foi collido a forza por 3 homes que o introduciron nun vehículo canda unha amiga na viguesa Praza de América. Mallaron supostamente nele e guindaron nunha támara do monte próxima a este punto que os veciños do Morrazo empregan como aparcadoiro disuasorio. Os 3 responsables da suposta malleira son coñecidos da vítima, polo que estarían identificados. Na estación de servizo máis próxima consideran que a zona é tranquila e que os feitos non están relacionados coa vila. Era unha persona aquí, enlucada como se a causas de Moaña. Moaña non pasa iso, de momento, vamos. Que foi no medio do monte, pero el vivo andando hasta ali, hasta a rotonda. Saben que lo recogieron por ahí en Vigo, porque supuestamente dice que lo secuestraron y lo trajeron aquí, y aquí le dieron una paliza. Lo único que más sabemos. A Protección Civil no lo llamaron para nada. A ver, é algo bastante raro, a verdade, sí. A saber o que farían. E sobre todo que parece que non ten ningún vencello como raro. No. Como para descartar, sí. Un home aí tirado na salida de Meira, na autovía. Claro, que é unha persona sin techo, seica, non? Sin hogar. ¿Por qué virían aquí? Eu que sei. Yo lo vi por el móvil. Que el chico era de Vigo, que le pegaran, que lo secuestraran, que lo tiraran por el terraplén, más nada. No sé. Da rabia, ¿no? Que traigan aquí, cando nada ten que ver. Hombre, no. Pues el que lo trajo, mejor era de aquí. A vítima foi atendida in situ en Moaña e logo foi derivada ao Hospital Álvaro Cunqueiro. E dixo descoñecer tamén que pasou coa muller que o acompañaba.
As investigacións correron inicialmente a cargo da Policía Local de Moaña e agora están coordenadas por Garda Civil e Policía Nacional. Non se desbota que a orixe do suceso sexa algún tipo de débeda. Das formas máis inverosímiles ou máis difíciles para nós, pois mezclado con outras sustancias. Dende mezclar a cocaína, sobre todo a pasta de cocaína, mezclala en cerámica, con combustibles, con gasoil. É habitual, por exemplo, nos centros penitenciarios pois, que as visitas oculten as drogas pois, na vaxina as mulleres ou no ano. Estas que ven son imaxes gravadas en Santiago, nelas vese a malleira que lle dan 3 homes a outro varón. Aconteceu no barrio da Almáciga a plena luz do día. Os 3 homes golpean a vítima ata que cae o chan e despois seguen dándolle patadas e puñadas. A vítima logra poñerse en pé, pero os agresores volven derrubala a golpes e logo foxen. Polo de agora non hai denuncias presentadas por estes feitos. Os veciños din que ese tipo de incidentes son frecuentes na zona e reclaman que se reforce a vixilancia. Poñemos agora ao descuberto algúns dos agochos máis surrealistas dos narcos. Van ver que a súa creatividade non ten límites segundo a droga que queiran mover e o destino da mercadoría. Como exemplo, o caso dun motorista o que detiveron recentemente en Caldas con cocaína oculta nos xenitais. Camuflada en froita, en aceite de coco ou en cargamentos de sal, a inventiva dos narcos non ten límite. Dentro de troncos, dentro de caixas de froita, das formas máis inverosímiles ou máis difíciles para nós, pois mezclado con outras sustancias. Dende mezclar a cocaína, sobre todo a pasta de cocaína, mezclala en cerámica, con combustibles, con gasoil, calquera outra forma de ocultación que dificulta a actuación policial. E, como un escape room, os equipos de loita contra os narcos teñen pistas e séguenas. A cuestión e a dificultade do noso traballo é dar con esa forma de ocultación, porque se a cocaína ben camuflada nuns troncos, nun envío de madeira desde un país de Sudamérica, pois a dificultade está precisamente en saber que estaba aí dentro, non? Tiran de escáner en portos ou aeroportos ou de cans os fíos compañeiros, pero as posibilidades son tan grandes. Buscan esas formas de ocultación, algunhas moi difíciles de detectar, incluso cos cans, non? O exemplo que poñía do gasoil, por exemplo, precisamente o obxectivo é dificultar a acción do can, non? Porque o gasoil ten un olor moi fuerte, unhas características que dificultan o traballo do can, non? Para cantidades máis pequenas usan coches. Un vehículo, un turismo, un camión, ten moitos ocos, moitos espacios nos que se pode esconder unha cantidade importante xa de droga, non? A veces temos que desmontar vehículos enteiros. E corpos, por fora? A roupa que é o máis sinxelo, camuflada en pelucas, en escaiolas, simulando unha fractura. E por dentro? O máis habitual, normalmente, nos orificios corporais. É habitual, por exemplo, nos centros penitenciarios, pois que as visitas oculten as drogas pois na vaxina as mulleres ou no ano. Estas son imaxes dunha nena de tan só 12 anos a que pretendían usar de mula. Escrúpulos cero. Tiña o estómago cheo de bolas de cocaína, co risco que supón. Esa persona en orixe traga pois esas 90, 100, incluso 150 bolas de cocaína envoltas en preservativos para pasar os filtros policiais e cando chegan aquí pois extraen esas bolas. O motorista de Caldas levaba a coca pegada nos xenitais, delatanse eles mesmos. Nos manexamos varios indicios, é dicir, posibles antecedentes, moitas veces pola súa propia actitude, é dicir, nerviosismo. Xo dixera Einstein, a imaginación é máis importante que o coñecemento. A dos narcos é infinita. Houbo un susto importante esta mañá na cidade da Coruña por culpa dun condutor kamikaze. Van ver de seguido imaxes en directo das cámaras da DXT, aí as teñen, na avenida de Alfonso Molina. O condutor circulou co seu coche en sentido contrario por esta vía que están a ver agora mesmo. Segundo as primeiras investigacións, accedeu á avenida dende a rotonda da Rolda de Outeiro, preto da estación. No interior do coche ían varias persoas que trataron de fuxir da policía local. Na súa escapada bateron con varios vehículos, deixando algúns deles con danos importantes. Fontes policiais confirman que xa hai persoas identificadas en relación a estes feitos, ningunha quedou ferida. Agora investiganse as causas deste incidente. Esta noite pasada houve un accidente de tráfico múltiple en Marín, bateron 3 vehículos e outras tantas persoas quedaron feridas. Foi pasadas ás 9 da noite no quilómetro 7 da estrada provincial PO 551, á altura de Ardán. Unha das persoas feridas tivo que ser liberada do habitáculo polos bombeiros do Morrazo.
e logo foi trasladado en ambulancia ao hospital canda outro ferido. O terceiro implicado foi por sí mesmo a recibir asistencia sanitaria. 23 anos de cárcere é a pena que se enfronta o mozo acusado de matar o seu pai a machadazos en Muros. O xuízo comeza hoxe na Audiencia Provincial da Coruña. Andrea, contanos. Sí, efectivamente, un xuízo que arrinca hoxe, como ben dis, nesta Audiencia Provincial da Coruña, 3 anos despois do crime e, ademais, con xurado popular. Un mozo de 23 anos de Esteiro, en Muros, está acusado de asasinar a seu pai a machetadas no seu domicilio familiar. Segundo o escrito da Fiscalía, o mozo atacou a seu pai de xeito inesperado e logo tirou o machete ao mar, onde logo os axentes de buceo da Garda Civil o atoparon. Tanto a Fiscalía como a acusación piden para él unha pena de 23 anos de cadea por asasinato con agravante de parentesco e tamén unha indemnización de 90.000 euros para a nai do falecido, para a súa avoa. Mentres tanto, a defensa pide a súa libre absolución alegando que tiña alteradas as capacidades cognitivas. Na primeira sesión do xuízo quedou constituído o xurado popular que determinará a culpabilidade ou inculpabilidade do mozo acusado de matar o seu pai a machadazos en abril do 2023 no domicilio familiar. A Fiscalía teno claro, di que o investigado atacou o seu proxenitor de xeito súbito e inesperado estando os dous na cociña da vivenda e engade que con ánimo de atentar contra a súa vida, valéndose dunha machada, lle propinou fortes e repetidos golpes na cabeza que lle causaron a morte no acto por destrucción de órganos vitais. Pide para el 23 anos de cadea e unha indemnización de 90.000 euros para a nai do falecido e a avoa do procesado. A acusación particular solicita a mesma pena e ascende a indemnización aos 120.000 euros. Sostén que había un plan preconcebido claro. Era conocer de lo que hacía. Quería y lo hizo. Un ataque sorpresivo, absolutamente. Había un hacha, había una maza. Fue un ataque por detrás, sin ningún tipo de posibilidad de defensa por parte de la víctima. Luego, una vez que ocurren los hechos, se cuida muy mucho de llevar esos instrumentos que utilizó para la comisión de ese delito y tirarlos al mar, caminando bastante, por cierto, meterlo todo en una bolsa, cerrarla bien y llevarla, pues, a tirarla al puerto de Esteiro, en este caso, que luego lo encuentran precisamente los GEAs de la Guardia Civil. Pola súa banda, a defensa alega que o seu cliente é materialmente responsable dos feitos, pero non culpable deles. Pide para el a libre absolución ou, alternativamente, unha rebaixa da condena que non supere os 10 anos de cárcere. El estaba cos sentidos e os estados de percepción cognitiva, volitiva, completamente alterados. Esta defensa solicita que se teñan en conta as circunstancias personales do encausado, o seu historial clínico, psicolóxico, e as circunstancias dunha agresión, unha discusión previa que houbo. Pensamos que un inimputable. O acusado comezou a declarar hai un cuarto de hora. Di que aquela noite estaba moi pasado, que comezou a discutir co seu pai na cociña por un teléfono móvil e que primeiro o agrediu o seu proxenitor. Engadiu tamén que non o lembra, pero que supón que despois foi el cando o atacou coa machada. Condenado a pagar máis de 300.000 euros de indemnizacións, un camioneiro acusado dun atropelo mortal en Ourense. A vítima, un home de 79 anos, circulaba por unha beira rúa que se interrompe pro paso de camións. Cristina. O atropelo tivo lugar neste punto, unha zona de entrada e saída frecuente de camións na que ademais adoita haber turismos aparcados que restan a visibilidade tanto aos peóns como aos condutores. Os familiares da vítima e os veciños desta zona lamentan que 3 anos despois do atropelo mortal a situación sigue igual e siga habendo, polo tanto, risco de novos atropelos. O abogado da familia explícanos as circunstancias en que se produciu o atropelo e polas que o condutor foi condenado por un delito de homicidio imprudente. Unha, porque o sistema viario é moi precario, e outra, porque non levaba espellos de ángulos mortos, non levaba cámaras, e tampouco estaba asistido auxiliado por unha terceira persoa. Ocorreu en marzo de 2023. A vítima, de 79 anos, faleceu no hospital un mes despois do atropelo. Volvemos ao lugar do sinistro 3 anos despois e a situación segue igual. A beira rúa interrómpese no medio da rotonda para lle dar entrada e saída a turismos e camións. É perigoso porque unha por o tránsito que ten a rotonda e outro porque utilizan a salida que debía ser a de entrada. O problema é que aquí non hai acera, entonces claro, ahora chegas aquí e para onde vas?
decir, tens que ir por aí por o medio, baixan os camións. No inverno non veñen moito, pero no grau hai que a mellor cada 15 minutos ou 20 entra un camión, uns a descargar, outros a cargar area. Entón, a xente maior non teño outro sitio por onde pasar. Hoxe non hai camións traballando, pero cando si están, como nestas imaxes que gravamos tras o accidente, aumenta o risco para os peóns. Trátase dun treito moi concorrido polos veciños da zona e os pasos de peóns, sinalan, non son operativos porque os obrigan a dar un rodeo. Ten unha lá arriba, no súper, e outro a lo abaixo no outro semáforo. Pero bueno, se vimos por esta acera, vivimos por este lado, non temos por que ir dar a volta lá por abaixo para ir para casa. Din que compre mellorar a seguridade da vía, a titularidade da Xunta. Ou facer unha señalización, ou poñer un semáforo, ou habilitar a rotonda de alguna maneira para a entrada e salida dos camións. Seguimos tendo un risco potencial de que isto se volva a reproducir mañán ou pasado. Non sei a quen se caería a cara de vergonza se volve a haber outra desgracia como a que xa houve. A sentenza do atropelo condena ao condutor e a súa aseguradora a pagar 320.000 euros en indemnizacións á muller e aos fillos do falecido. En Vilagarcía, os comuneiros de Cea denuncian o roubo de mobiliario na súa área recreativa. Sospeitan que os vándalos levaron unha mesa do miradoiro coa axuda dun tractor. Piden reforzar a vigilancia na zona que acaban de rexenerar pro desfrute de todos despois de padecer múltiples incendios. Xulián foi o primeiro en botar en falta a mesa, que alguén serrou polas patas nun dos miradoiros con mellores vistas de Arousa. E vin que faltaba unha mesa, e notabanse as huellas de que foi un trator, porque se notaban as huellas da rodadura do trator a leválo para fora. E como aí estaban un pouco angladas fuerte as mesas, polo menos 2 anglajes, no deron arrancado e cortaron con a serro, con a motoserro, con algo mecánico. O que máis lles doe é que estas mesas se inauguraron hai menos dun ano. Foron o colofón dun proxecto de rexeneración en que se plantaron máis de 30.000 árbores para devolver a vida a un monte arrasado polo lume. Xa non é as mesas, é que toda a parte do monte onde facemos obra a destrozan. Veñen de noite e a levan. Seguramente esta mesa non é para tirar por aí, eso vai a parar a algunha casa, a algunha vivenda. Claro, coa vista fenómena que ten aquí, e se veñen a desmantelar o que puxeron aquí para que a xente disfrute desto, veñen roubar en vez de vir a disfrutar. Séntense desprotexidos ante este tipo de ataques, por iso piden que as administracións intensifiquen a vixilancia nun monte moi transitado. A Guardia Civil, se é o Seprona, se son os medios da Xunta, os vixiantes, pero que nós non temos forma de poder estar controlando. Porque os que andamos no monte, si non van a estar no momento que nós andamos. Claro, e algúns de vez en cuando así medio sospechosos, que os identifiquen para que agarren medo. Fan tamén un chamamento ao civismo, para que este monte non volva a ser noticia por roubos, incendios ou verteduras, senón por ser un exemplo de monte rexenerado e multifuncional no corazón de Arousa. E unha tarde máis toca estar pendente da actividade treboenta, hoxe con avisos no interior da Coruña e tamén nas comarcas do noroeste e no centro de Lugo, onde hai máis probabilidade de que se resisten chuvieiras fortes que non só veñan de forma puntual acompañados por tormentas, senón tamén con algún episodio de pedrazo. Mañá un día moi parecido, tamén con avisos en zonas do interior da Coruña, de Pontevedra e tamén de Lugo, e a partir do mércores remiten as chuvias, pero baixan de forma evidente as temperaturas. Preto dunha vintena de aldeas do concello de Allariz levan máis dun mes con problemas na suministración eléctrica. Aseguran que os cortes se producen prácticamente a cotío e que duran varias horas. Tanto os veciños como o concello piden que se busque unha solución ao problema que a empresa distribuidora atribúe en parte aos niños de Cegoñas nas infraestructuras eléctricas. Nesta aldea do Mato non é difícil decatarse do malestar dos veciños. Eu calculo que dun mes esta parte, día sí e día non, estamos sin luz. Onte se chegou casi todo o día e antronte, por a noite, a hora de cenar ou un pouco antes, xa non se pode encender nada porque tamén falta de luz. Cando marcha, a luz falta durante horas, así que cando volve toca comprobar que todo segue en orde. Todo o que hai nas neveiras, por exemplo, xe que está bastante chea, isto claro, botaríase a perder se falta moito tempo a luz. Os congeladores que teñen un tempo de, bueno, aguantan un pouquiño máis, pero isto suponos incluso a mellor caldeiras ou iso que, porque como se vai, non vai así de repente, empeza índose aos golpes. Entonces eso eu creo que para os electrodomésticos non é unha cousa moi boa.
Os veciños din estar fartos de chamar para comunicar as avarías. Hai arredor dunha vintena de aldeas afectadas. As horas punto non podes facer comidas, nin podes facer nada, igual tes a pota ao lume e de golpe quedas sen nada. E levamos así xa desde mediados de marzo, un día así e outro tamén. Así que nese tempo sen luz, se todo é eléctrico, nin cociña, nin auga quente, e con outro problema engadido para os máis novos. Por exemplo, outro día estuvemos casi toda a tarde sin luz, o día seguinte tendo examen, tendo todos os apuntes no ordenador, entón é un pouco complicado. Despois de moitas chamadas e queixas, a empresa coida que elas son parte do problema. Según informa a Unión Fenosa de Distribución, que é a compañía que repara as averías, que unha parte, polo menos, ten que ver con novos niños de cigoñas que hai nalgúnha dos postes e que as ramas dos niños fan que salte a luz. Entón están vendo, parece ser, como aillar eses cables ao lado que están xusto ao lado dos postes para ver que eso non pase. Con todo, din que non entenden como é que despois de semanas o problema persista. Se as cigoñas fan un nido nun tendido, pois os que miran por o tendido terán que mirar por conservar o tendido e por ter un pouco de cuidado con ío, que o poñan no outro lado, que fan o que sexa. Pero vamos, isto xa é un pouco inaudito. Que nos busquen solución á compañía, que é o que pedimos, porque logo agora das facturas nos van a descontar. O Concello recolleu as queixas dos veciños e pide que a distribuidora busque unha solución compatible tanto coa protección dos animais como cun suministro eléctrico seguro e estable para toda a veciñanza. Se habían aí escasos minutos que a semana comeza con poucos cambios na situación meteorolóxica, hoxe e mañá seguimos afectados por un centro de baixas presións que deixa ceos anubrados con chubascos, que pola tarde serán treboentos en moitos puntos da comunidade. Unha situación que se vai repetir mañá para dar paso a partir do mércores a unha baixada das temperaturas importante. A inestabilidade atmosférica continúa sendo a protagonista neste inicio de semana, unha inestabilidade que favorece os chubascos, especialmente a partir de primeira hora da tarde, cando se agarda que veñan acompañados de treboadas. Durante a tarde, en superficie temos temperaturas templadas, as máximas están entre os 19 e 21 graus, sobre todo en altura, esa columna de aire inestable, sobre todo durante as tardes teremos esa formación desas chubascos tormentosos, tanto hoxe como mañá. Unha situación que se vai manter durante esta xornada, pero tamén nos acompañará este martes. A partir de aí cambia o panorama e a previsión é dunha baixada importante das temperaturas. Xa ese centro de baixas presións desfai, achegas un poquinho máis o anticiclón, teremos ventos do norte, o aire que entra un aire máis seco pero frío, así que, bueno, pues teremos descenso das temperaturas, pero a probabilidade de chuvia en xeral en Galicia será baixa, únicamente cabe agardar algúns chubascos no terzo norte. Son valores baixos para esta época do ano, pero estamos nun mes de maio cun tempo moi cambiante. Nun período do ano no que temos tempo cambiante, pasamos días de calor a días de frío, é unha época do ano na que as masas de aire fría que se foron acumulando ao longo do inverno aínda poden acadar as nosas latitudes, e por outra banda temos tamén entradas de masa de aire cálido e, bueno, pues, a época do ano no que o tempo é máis cambiante, por iso pasamos dun extremo a outro. Así que esta inestabilidade atmosférica vai nos acompañar alo menos ata este mércores, cando a previsión fala de tempo máis seco con algún chubasco illado, pero cun descenso marcado das temperaturas. En definitiva, valores baixos para esta época do ano. Nunha parcela rural de Lugo celebran unha maternidade excepcional. Unha porca pariu 20 leitóns. O parto foi longo, durou 7 horas, pero tivo un final feliz. Na zona rural do Concello de Lugo celebran unha gozosa estampa. Esta porca deu a luz 20 leitóns, 19 deles vivos, unha camada espectacular tras un parto de 7 horas. Nasceu unhas 6:30 da tarde, e eran as 5 e non nascera máis. Me tiña amado a ver se tiña algún trancado, non tiña nada. Foron nascendo, e os últimos iban ser as 11, 10:30, 11 da noite, cando toxo. Resulta que apareceu con un 20, un viña morto, pero ten 19 preciosos agora. É o segundo parto desta cocha con moi boa xenética dunha raza belga de alto rendemento cárnico. O primeiro parto trouxe 15, xa está bastante ben, porque normal son 12 ou así, trouxe 15 e agora pois apareceu con isto que non esperaba. Tamén dicen que influye moito o de botar, o ser
inseminada ou de monte natural. Pero, bueno, por genética, tamén ten que vir por genética dos animales. A cocha hoxe está aproximada aos 300 kilos, é unha raza de petrán, unha moi boa raza de carne. Coidar dos 19 ranchiños dá moito traballo extra. Vida bastante menudo deles para cando o día de mamar, como non teñen tetas para todos, sacando algún dos máis grandes e poñendo os máis pequeniños os que non maman, poñelos ter máis deles que mamen, a ver se van por arriba así se dá criado 19. Dos mastíns gardan da porca dos 19 leitóns que son a atracción da veciñanza do lugar de Manzoi, na parroquia lucense de San Martiño de Carballido. Foi un dos últimos camiños en denominarse. O Camiño Portugués pola costa é xa o que máis medra, con máis de 90.000 visitantes ao ano. Unha suba do 8%. O próximo reto é chegar este ano aos 100.000 visitantes. Moitos dos que veñen recuncan e adoitan ter maior nivel económico que os doutras rutas. Son os primeiros peregrinos do mes de maio na costa entre a Guarda e Baiona. Gozan abraiados dunha espectacular paisaxe, faros, mosteiros, paradores, areais inmensos, a bravura do mar. Moitos repiten e algún ata adquiriu vivendas aquí. I'm coming from Austria, Vienna. Do you like this way? Yes, of course, yeah. It's my third time here. Second. Moitos dos peregrinos desta ruta non gozan só do sol e do mar, aproveitan para comer ben e aloxarse en establecementos de 4 ou 5 estrelas. The mare, the sun, the vino, the people. Yeah. It's lovely. The food. Yeah. The food. Yeah, it's nice. Tamén os hai de mochila e alpargata que gozan da aventura, pero sofren coas bochas e as lesións nos pés. I have an injury on my foot. But it's better now. Estas alemanas saíron de Oporto e xa están ás portas de Baiona. Go to Compostela. Santiago. Compostela, yes, sí. What do you like this paisage, this country? Yes, Portugal is a beautiful country and we see Spain is so beautiful. Nesta zona de costa hai albergues, campings, paradores e desde hai menos de 2 anos este hotel boutique, cuxos clientes son na súa metade peregrinos internacionais de alto poder adquisitivo. Bueno, evidentemente viene gente de todo tipo, pero el Camino de Santiago, en este caso por la costa, el Camino Portugués es fundamental para nosotros. Probablemente un 50% es peregrina. Un camino deportivo, que hay un camino social, que hay un camino espiritual. Hay muchas maneras de hacer el camino. Esta gente viene con una mezcla de todo. También es cierto que las limitaciones de edades o de estado físico pues te limitan, pero aquí no cabe duda que viene mucha gente que lo que quiere es conocer las bodegas, conocer en temporada, quieren ir a las Islas Cíes, quieren ir a la playa, quieren disfrutar de la buena comida, en cierto modo quieren compaginar una cosa y la otra. Inverno e verán, os peregrinos pola costa xa forman parte da nova paisaxe deste camiño portugués que non deixa de medrar ano a ano. O mellor bocadillo tradicional de España elabórase na Coruña. Cunha receita clásica a base de produto galego, o bocata Terrachá acaba de conquistar os padais do xurado do Campeonato de España. Este é o Terrachá, un bocadillo a base de tenreira galega, queixo San Simón, bacon e cebola caramelizada. Unha receita propia do equipo de cociña deste establecemento da Coruña especializado en bocadillos. Nosotros elegimos los ingredientes, a ver, fuimos haciendo mezclas, ¿no? Y como nos gusta mucho el queso San Simón aquí, yo creo que todos somos amantes del queso San Simón, la cebolla caramelizada que tiene ese dulzor, el bacon que es el saladito y con la ternera tierna, es un bocadillo increíble. O seu éxito é tal que desde que o teñen na carta é un dos produtos máis demandados. Desta volta, Claudia cociña un para nós. O máis importante, a tenreira. Unha peza ben grande, ben limpiña, e botámola aí xa ben. Agora xa, voltiña a cebolla caramelizada, que vamos botar por enriba, mentras se segue facendo bacon. E da prancha á mesa listo para degustar. O Terrachá vende conquistar o título de mellor bocadillo de España na categoría Tradición. Sempre quixemos participar en algún concurso a nivel regional,
para non aturullarnos moito, non tiñamos unhas expectativas tan elevadas. Viñeron os de nivel nacional, pois tamén probamos. E a sorpresa foi a que levamos, porque nosotros somos os primeiros sorprendidos. O xurado do Campeonato de España cualificouno como un produto de identidade. O efeito de Terra Chá é un poquinho para a nosa provincia veciña, a provincia de Lugo, como aquí e ali destacaban sempre polas ganaderías, o filete de terneira, o queso San Simón, que tamén é típico dali. Nesta cociña non se para e xa buscan novas creacións e sabores en forma de bocadillo cos que sorprender. Pois ata aquí chegamos co primeiro Galicia Noticias da semana. Deixámolo xa con Marta de Arriba e o Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.